Bo comezo da segunda fase da competición para os xuvenís da ESE de Chantada. Os rapaces de Dani lograron un triunfo de 5-2 ante os de Velle nun encontro no que foron claramente superiores. Era un equipo, xa comentábamos a semana pasada, que nos habíamos enfrentado xa con el, xa o conocíamos, de feito, pois nós temos aquí a gran suerte de poder gravar os partidos, e bueno, só dache un extra que sabes que cousiñas fan, que tipo de estrategias, que xogadores son os máis perigosos e cales os máis débiles, por así dicilo. E bueno, non é que eu fixera un gran estudio do equipo, pero bueno, ves unhas cuantas accións que xa che facilitan un pouquiño as cousas e aparte fixemos un bon partido. Os chantadinos comezaron encaixando un gol pagando un erro, pero enseguida se repuxeron. Tardamos en facer o gol, pero xa vimos que máis ou menos quen levaba o peso do partido éramos nós, tivemos ocasións, o primeiro gol é obra de Cristian, pois xa non contra o descanso, pero si sobre o minuto 30 algo da primeira parte. E bueno, ese gol deu-nos un poquinho de tranquilidade ao ter a opción de igualar o partido. Xa na segunda parte, bueno, xa se puso todo de cara e puxámonos 2-1. Eles nunha acción fan un empate que é un centro, unha falta lonxana, centra na área, e bueno, un doble remate, primeiro dalle un compañeiro de cabeza e outro acaba rematando, pero o partido víase, ou polo menos eu tiño esa visión de que o podíamos levar con facilidade. Demostrámoslo pois por marcando 3 goles, un obra de Roberto e 2 obra de Michi, un deles de penalti. O míster amósase satisfeito polas boas sensacións que achegan a vitoria para arrancar a segunda fase da Liga nesta categoría. Poñémonos de primeiros do grupo da segunda fase, é só un partido, non é a diferencia de puntos é mínima, pero bueno, é bon para os rapaces entrar así na segunda fase con moral e verse pois aí arriba. Esta fin de semana enfrontanse ao Santa Teresita en Ourense, un equipo que non teñe moi controlado, pero tratarán de informarse durante a semana. Creo que quedaron quintos do seu grupo, o sea que pasaron xusto no limite. Pero bueno, era o que comentaba a semana pasada, que somos equipos moi parexos, dun nivel moi parecido, e o que se durma pois ten máis opcións de non levar o partido.